Fai 2 horas ou así que estaba preparando esta sección. Non sabía moi ben de que falar, porque, claro, non se pode ser intensamente magnífico en todas as intervencións que un fai, non? Entón, pois hai que ir adaptándose. Tendo en conta un pequeno suceso que aconteceu outro día no Twitter, pois vou falar de algo que vos conto agora, impacientes. Pois outro día, non sei por que cheguei á imaxe dunha francesiña, típico plato portugués, non? Con piña, con ananás por riba. E claro, víano como un sacrilegio, non suele pasar estas cousas, non? E eu dixen que me parecera unha lasaña de primeiras, pero que ainda así, ambas as cousas comerías con gusto, incluso ca piña por riba. E un periodista, un xornalista portugués, dunha televisión, que non me acordo ahora cal é, díxeme: eso, aparte de estar mal, creo que incluso é ilegal. E eu dixenlle, bueno, pois que imos falar de gustos, oxe, de gustos raros, e de que nos apetece comer, e incluso algúns días que, ou algunhas veces, que hai xente diante que nos di: tú, estar ben da cabeza. Así que hoxe apetéceme que falemos de cousas raras que nos gustan, cousas non sexuais, falamos de hábitos, falamos de comidas, e deso, de hábitos sexuais, quizás xa falaremos en algún outro momento. Vou dicir eu, Martín, por exemplo, na tortilla. Eu na tortilla non son un purista. A min gustame a tortilla en todas as súas formas. Que me dios un día unha tortilla así máis jugosita, máis sabrosona, máis con un ovo así máis divertido, pois sí. Que me dios outro día unha tortilla así dura, con unha pedra, con unha esponxa. Pois hai veces que me apetece moitísimo comela así. Que queres? Eu son unha persoa que ama a tortilla en todos os seus xeitos. E haberá algún que me critique por isto, non? Hai mil exemplos máis, como a nosa amiga Natalia, que di que a froita non é unha comida, que é un postre, como a pizza con piña, que non lle gusta nada, e que hai moita xente que ve como un sacrilegio. Eu teño un hábito, ou tiña un hábito de pequeno, de que, por exemplo, cos orejones de Navidad comíaos, tiñas que comer un ao día antes de dormir, e miña nai pois tiña que atopalos fose como fose. Vale. Unha auténtica gilipollez. Ahora, como Martín está dicindo vais a acabar a canción, estará rematando, non? Pois xa rematei, así que baixa. Alargouse demais, porque a min este é un tema que me interesa, que despois, se quere, Martín, falámoslo un pouco dos hábitos e das curiosidades alimenticias que cada un ten, porque claro, como esta foi unha sección así feita rápido, por non se me acordaron todos os que teño eu e algúns que teño escoitado. De todos os xeitos, ahora veña a actualidade, veñen as noticias, así que vamos cun novo episodio de De Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jacome, sí. Muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir! Vamos entón. Oxe, Martín non quería arriscarse e quere que a sintonía pois non ter que bailar tanto con el, así que ahora vai el e vai vos dicir que vos quere contar hoxe. Efectivamente, que a mí non me gusta bailar, de feito xa tuve unha bailadeira aí bastante interesante. Ben mascadiño, que traemos? Traemos a nivel Acobi, que hai que falar sempre. Ourense, pois como todo o mundo sabe, o 8 de outubro foi pechada e pode ser que esta semana pois poidamos Iván Lleu darnos uns bicos que van facendo falta, onde sexa. Que máis? Bueno, hai novos peches que xa comentaremos agora as comarcas, novos levantamentos de restriccións a nivel Ourense. Bueno, en Ourense sempre pasa algo. Caride, o noso querido abogado, pois anda a reclamar cuartos por aí. Que máis me interesou tamén esta semana? Pois esta semana Fernández Couto, que foi
director xeral de Montes, pois foi cesado pois polo que sexa. Bueno, veremos quen é o seu sustituto, que me parece, a verdad, bastante curioso. Pois eu pola miña parte traio a noticia que foi comentada en Twitter estes días, que Podemos e PSOE recrudecen os seus reproches ao BNG por non apoiar os orzamentos. Claro, o titular non é importante, porque isto xa era de ver que o BNG está se negando, porque a aposta destes orzamentos para Galicia é menor que os de Montoro de 2018. E di Gómez Reino, gran exitoso das anteriores eleccións, Gómez Reino advierte que el bloque se convertirá en una fuerza irrelevante. Bueno, este querido compañeiro pois tivo a cara de dicir unha cousa como esta. Que máis? A Xunta negase a dicir cantas persoas morreron por COVID-19 en cada residencia porque, bueno, pois tenía que reelaborar os datos e non procede, non, joder, se pillarme un luz así, pois igual che digo que sí, pero que nun sábado á tarde señora, que hai que reelaborar os datos, mira, isto leva uns meses, unha movida moi grande. E aparte deso, pois, aos contrastes, non? Falaba Martín de que levamos dende 8 de outubro pechados en Ourense e sen posibilidade de estar con non convivintes. Isto é o que viña a dicir, abarrote polo Black Friday nalgúns lugares do Estado español, rúas completamente desertas e ca hostalería pechada en outros. Bueno, despois que se hai madrileñofobia, tamén Málagafobia ou algunhas destes sitios que tamén estaban abertos e co lucerío super a tope. Bueno, cousas que ten esta pandemia que nos deixa ver en que sitios son mellores tratados que outros, Martín? E que importa máis e que importa menos, non? Que tal? Como estás? Sí. Eso primeiro de todo, que tal? Como estás ti a nivel personal? Como te atopas? Como estamos nós? Porque ao final a xente que se espere po programa que nós tamén queremos saber de nós. Claro, efectivamente. Eu ben. Tú estás ben? Dentro de que estamos como estamos a nivel xeral, que, bueno, eso ímolo obviar xa, pois ben, sí, a verdade que é bastante ben. Moi ben. Toda a miña life, bastante contento, bastante feliz. E vostede, que tal está vostede? Eu ben tamén, a verdade que unha semana activa. Empecei... Nada, bueno, que estou metido nun grupo de teatro, e faime moita ilusión, estou como revitalizando ese tema e me apetece muchísimo. Avivando la llama. Avivando la llama del theater, pero aparte de eso, a ver, que queres, que che apetece comentar de primeiro destas noticias? Home, a ver, de primeiro, pois, para que a xente sepa que hai un tipo en Mondoñedo que di, joder, non me enterei aquí que sitios abren, que sitios pechan, pois, digo yo, para ese Toñito de Mondoñedo, mira, Toñito, que tal? Pechan pechan Dumbría e pechan Muxía, Ajá. a nivel norte, a nivel sur pechan no Salnés, pechan Ribadumia, pechan Meis e Meaño, e que abre? Pois mira, aquí en Ourense abre Toén, e abre o Concello de San Cibrao, o cal é malo, para non ser malo, porque esa liberdade que tiñamos, pois xa non a imos ter. Por ahora, ata que volvan a abrir, por sorte. Claro, esperemos que por ahora, que ao mellor, pois tal. E ademais, onde levantan restriccións tamén en Vedra, en Opino, en Mugardos, en Viveiro, e sumadas a Toén e San Cibrao. Ligado a eso, pois parece, Iván, eu non quero falar moi alto, non, porque despois de duros meses encerrados outra vez na municipio auriense, semella que falan, coméntase que ao mellor esta semana, pois... Que se nos abre. Pois é verdad, porque agora mesmo tamén isto é unha cousa que sabemos grazas ao semáforo COVID de @lípido, creo que é, sempre me olvido do periodista. A mí sempre se me olvida o nome, a verdad. O semáforo COVID podelo buscar, que é unha información fantástica e na que vemos actualmente que somos a área sanitaria máis baixa de toda Galicia. Seguimos pechados, vai faer dentro de pouco, como sigamos así, se esta semana sigue desenvolvéndose e incluso se o aplazan ata a seguinte, teremos cumplidos 2 meses pechados, polo menos Ourense e Barbadás. Os demais que se anexionaron ese foron saindo e tal, como Toén, o San Cibrao, Amoeiro e tal, non cumplen esos 2 meses, pero Barbadás e Ourense, sí. Pois así estamos. Que pa diante, Que pa diante, que nos seguimos adiante. Que como se o amplían, pero, claro, hai que destacar que, porque Ourense
outra cidade, outra contorna e, bueno, estarían 2 meses pechados polo carallo Polo carallo arriba, efectivamente. Hai no que decir. resumir. Estamos dicindo que Efectivamente, sí. a Coruña vai estar 2 meses pechada polo carallo arriba, que Vigo Sí, vai estar Santiago, pechada. Vigo, sí, van a estar, sí, polo carallo arriba van a estar pechados. Pero O eixo nos aquí, atlántico, nos poñemos aí a puta cara, e non pasa nada. A min que me pechen co tal de que siga baixando ata números negativos. Por min, si seguimos pechados revivan, ata que vaya ata números... que comece a revivir a xente. Sai a xente de... Hostia, Manolo volveu. Bueno, este é un pouco... Efectivamente, pero sí, un pouco falta de respeto. pouco pero falta de respeto. Non va a pasar. humor, non, ao final. No, pero sí. Aparte de todo isto COVID, por inxalo de lado, bueno, a verdade é que a noticia que solo a destaquei porque, aparte de os medios que non nos citei, teño dúas noticias da Voz de Galicia, que son a de Podemos e o Gómez Reino, que ahora comentaremos, e o do Black Friday, e en praza pública, esta que me fixo moitísima gracia na Mairlela, e que dixen, vou a contar simplemente para destacar o pasotismo que está tendo a Consellería de Sanidade, que di que se nega a dicir cantas persoas morreron por COVID en cada residencia porque tería que ir a elaborar os datos, é que non pode. Que me estás pedindo, tío? Por favor. Se dis que fose traballo seu, vale, entón entendería o tal, pero que lle está despedindo a sanidade cosas de sanidade. Estamos tontos ou que pasa? Están dicindo por favor. que defina o que é un rastrexador. Pero que me dis? Home, vamos a ver. Tú te das conta, a min os coños me... Que falas? O Comesaña está dicindo, vamos a ver, a min cando me dixeron que fose conselleiro, non me diciron de definir cousas que eu non... Me vai dicindo o cambio climático, pois un cambio climático si che defino, e o efecto non sei que tamén che defino, pero non, pero un rastrexador eu non che sei dicir. Efecto Doppler, sí, te lo defino. Sí. Un rastrexador, é que non teño ni puta idea de pillarme aquí, eu fui un gerente do CHU, pero polo que sexa non teño ni idea deste tema. Eu fixe un FP de ambientais e meteronme aquí de repente, non me estás... Despois meten o señor que estaba en que en alimentario, non era algo así. Claro, que por sí, mira, que non sempre relacionando conceptos que isto é unha Aí maravilla. está, estamos fiando ou non? Eso é. O que falaba de o miño foise o meu nombre, Fernández Couto, Sí. que era o director xeral de Montes, Sí. que me gusta o cargo, o director xeral de Montes. Sí. Que debía ser o cargo, se non era o máis antigo, pois dos máis antigos, que foi posto por Fraga no 96. E dixeronlle, mira, pois xa non vas dirixir xeralmente ningún monte máis. Pero especificamente entón, vamos te meter ali. Decías Ningún xeralmente, monte non? Pois da igual. A quen a quen imos por? Bueno, pois imos por a Manuel Rodríguez Vázquez, que o home que foi garda forestal, foi calquer tipo de... o tipo, pois montaron en... que ademais é bastante recente, non sei se 2018, 2019, Axencia Galega de Calidade Alimentaria, Claro. que, pois, ao final, O sea, porque totalmente relacionados. Todo o mundo sabe que o principal interés dun director xeral de Montes é que se poida sacar licor de eucalipto dos eucaliptos que temos en Galicia. Efectivamente. Licor de eucalipto que todo o mundo sabe que é unha gran delicia e que eu nunca probei porque mo deron gratis, en absoluto. Eu nunca xa máis tuve a tentación de probar temendo veneno, non aconsello a ninguén. Pois aí estamos. Un tío totalmente apto, non o nego para nada. No. Seguro que lle irá moi ben. Bueno, Con tal de que non alabe o eucalipto como facía o anterior, xa lle chega. Xa lle chega. E isto non está moi alto, Efectivamente. porque tampouco evitou moitos desastres o anterior, tampouco é que... en xeral na política galega non hai un... un listón moi alto en case ningún posto, que Non, dicir. é certo que non. É verdade que igual que Jácome non ten un listón moi alto ni tampouco vai deixar moi alto, o calquer cargo da política galega desgraciadamente non ten non hai listos. Verdade que non. Pero bueno, falando de Jácome, que ademais penso que tamén querías falar ti, Sí, perdón, sí, efectivamente. que o tipo parece que se está movendo máis agora que ten todo o puto concello en contra que cando estaba cos amiguitos, cando tiña amiguitos no concello. Pois vouche dicir que... Como arreglar rúas, pa diante, imos a arreglar de todo. Sí, Todas. pois ahora mesmo está en proceso de arreglamento e vouche dicir unha cosa, me dicen mis fuentes que non las podo citar. No, un comentario que me chegou que seica estes procesos de arreglar as rúas é algo que desenvolveu o noso queridísimo Miguel Caride e que agora pois está aproveitando o señor Jácome para sacar o rédito necesario
oye, están asfaltando esta calle, pois é cousa da alcaldía, Cousa tal e miña, cual. Jácome. Pero seica, Eu. é unha cousa que me chegou aos meus oídos, esas cousas foron desenvolvidas polo señor Caride como concelleiro, creo que era de urbanismo e infraestructuras, caralladas así. Entón- Caride, estamos falando do mesmo Caride que agora lle pide pois, por aquel pleito, non? Por aquela denuncia que se fixera a Deputación por a Sí. adquisición do arquivo da Aquí va a región. efectivamente. É que pois, o señor Caride era o alcalde do noso patrón, o noso patrón da Era cidade. alcalde ou E abogado? que parecer agora... Como? Dixeches, o Caride era o alcalde do noso patrón e eu creo que era o abogado do noso patrón. Non? Acabo de decir eso. Acabas de dicir. Bueno, pois cada un que interprete o que que lle dá gana. eso, é o abogado do noso patrón querido Gonzalito. E pois pide 160.000 euros porque, oye, foi o seu abogado e leva o seu traballo. E o home, bueno, tirouse, que isto, bueno, que non mencionei, pero da región, vamos. Sí. Da región o meu referente, o meu faro. E pois o home porque non quixo virse arriba, senón, bueno, non lle pediu casi 1 millón de euros porque bueno, que ao final ainda debe quedar un pouco de amizade aquí dentro, ainda Algo de- un pequeno algo. No fondo pode sí que lle haber algo. quero, Gonzalo. Sí que lle quero. Pero sí, así estamos, pues mira, pues oye, Pois, que me arreglen bon home, a min que me gusta, a min que me arreglen bon home, que se non vou reventar o coche, un empedrado de merda aí, que me arreglen, grazas a Gonzalo. Pois sabes que o señor Gómez Reino, sei que en esa acta de deputado do Congreso dos Deputados que está en Madrid, non? Madrid, el cando veu facer de candidato de Galicia en Común, Podemos, Esquerda Unida, a Nova Mareas, el non deixou esa acta de deputado de Congreso por algún tipo de razón. Por algún tipo de razón que quizáis agora mesmo nas nosas mentes mortais e pouco desenvoltas e novas non chegamos a comprender. Pero el efectivamente non deixou esa acta e agora mesmo, debido a esa derrota e que, bueno, pois quedou como deputado por unha causa ou por outra, advirte de que o Bloque, segunda forza nas últimas autonómicas galegas, con 19 deputados, 19 máis dos que tivo Galicia en Común, pois di que o Bloque Nacionalista Galego vai se convertir nunha forza irrelevante como non apoie as contas que menos favorecen a Galicia desta última década. Entón, e da anterior, se me apuras. Entón, pois, quizáis deberíamos dedicarlle a Antón Gómez Reino o que merece, que é un silencio de 5 segundos. Vamos a ver. Ben, pois ata aquí este tema. Si queres comentar algo máis... Aquí a atención, Ata aquí atención como me requería. que el requería, efectivamente, el casito, xa está. pois xa estás, Gómez Reino, está, veña, tío. seguimos. Queres comentar algo máis ou se non comentamos un pouquiño destes gustos que dixen eu na miña Sí, sección? no, eu penso que xa toquei todo, xa dixen, pois mira, o de alimentación, para que me cuide a mí el monte e non me prendan yume, pois que a ver se nos abren aquí, pois tal. E a ver, pois sí, os gustos. Os gustos. Eu decía que xa estaba moi atropelado porque estaba pensando eu no Martín, que estaba pensando, ai, Dios mío, que fago agora, que a Estaba sintonía vai sufrindo, seguir. verdade que estaba sufrindo Sufría un pouco. É o que ten a sesión así improvisada. E é que é totalmente real que eu, cando era pequeno, aficioneime tanto aos orejones de Nadal. Os orejones non sei como se din en galego, son estes, non sei se son albaricoques ou melocotos, que son secaos, son así como un dulce que se vai a partir deles, que son así como que teñen un hoyuelo no medio, así naranjas, que decir, non sei se te sonan. Sí, pero non me gusta nada. Non te gusta nada, vale, pois a mí Penso que encántame. Penso que nunca os probei, pero que Non a che... figura, a súa forma de ser nunca me entrou polos ollos. Non me entrou polos ollos. Certamente. Pois a mí é unha cousa que me encanta. Quer decir, agora non, cando chego a Nadal tampouco paso comendos todo o día, pero a min é un dulce que me gusta moito. Por exemplo, máis que o turrón normal, que o turrón este que parece que son dúas follas de por spam con almendra no medio, pois ese non é. Sí, as hostias Efectivamente. levan as almendriñas pegadas con... Sí. Efectivamente. Pois é verdad que eu, nun destes caprichos de neno, de idiota, fixen que a miña nai e o meu pai pois tuveran que atopar en épocas moi lonxanas ao Nadal
pois adquirir eses orejones para que eu comese un ao día. Unha Antes de dormir, distribuidora sí, pues tuveron que mirar a, eu que sei, venta al por maior de eu que sei, carallo. Pois así foi que cada noite eu tiña que tomar un orejón antes de dormir, porque senón non había maneira. E eu pregúntome a veces por que meus pais cedían ante tal gilipollez. Que decir, igual tan enrabietado me puña eu que era un neno majísimo. Eu digo de verdad porque era un neno totalmente anti problemas, eu, excepto que me limpasen o cu, era unha cousa, o resto era que non daba problemas ningún. Pero calquer referencia podedes ir a tercer, segundo, o de parola nocturno da temporada pasada, nesa conversa pois o atoparán, non sei que capítulo é, o de despois de fin de ano. E iso, que eu tiña esa costume rarísima. E aparte deso, pois a min a pizza con piña gústame, as tortillas gústame de moitas maneiras, e gústame tamén os cereales, os cereales pastosos tamén me gustan. Quer dicir, tú tomas unha... Pastosos, que os que fan masa. Os que che fan masa. Sí, unha leite con cereales, pois moitos cereales e unha leite e que todo este aí... E... Ben condensado, que gustaxe facer unha pasta de cemento. Casi, efectivamente, sí. Claro, a min... Home, eu non diría tanto, pero sí que é certo que para lle botar 4 cereais e que naden aí na... Eso non paga nada. No, efectivamente. Eso son unha tristeza. Na despensa. Parece unha sopa de pobres. Hai que botarlle con contundencia. Hai que botarlle con contundencia. Eu, ao mellor como Iván, non tanto, non quero facer unha masilla para tapar, eu sei, humidades ou calquera cosa. Mantén o teu speech porque ahora mesmo están me vendo coa batería descargada. Nada, continúa co teu... Pero non pasa... No, eu simplemente eso, era apoiar esa moción dos cereais, que hai que botarlle con contundencia. E outra, aí sí que non vou nada ao teu favor, porque, bueno, falas de todo tipo de tortelas que son unha maravela. Sí. Vale. Eu aquí... Vou conseguir moitas denuncias, seguramente, moitos unfollows, moitos blogs, pero é que dame igual, porque unha tortilla ten que ter a súa puta consistencia. Mira, o da cebola ou non cebola, pois eso o teu puto gusto dame igual. A min personalmente non quero cebola. Pero unha puta tortilla ten que ter consistencia. Ten que ser unha pedra, non tes que mandarlle non tens que lanzarlle un puto cacho de tortilla e van a cabeza e abrirlle a cabeza, pero ten que ter o seu, porque eu toda a vida escoitando oi, a tortela de Betanzos, e que isto é unha maravela, que a tortela de Betanzos, pois non sei cando foi, un par de anos, 3, 4, os que fosen, fui con un amigo a Betanzos, temos un paseo por Betanzos, e mira Betanzos, que bonito Betanzos, cenamos en Betanzos, que cenamos en Betanzos? Unha tortela de maravela. Eu, cando me poñen diante o plato, poñeme o puto prato, e eu veixo unha sopa de ovo, unha puta sopa de ovo, digo, mira, combina por respeto, porque ademais, bueno, fun invitado a esa cena e, obviamente, pues vamos. Non vas deixar, pero é que collín o puto plato e fixen así. É que a xente que lle guste esa tortilla, a mí que me deixe de seguir. Non digo no de parola que nos sigan, non? Que nos sigan no de parola. Sí, que ademais estamos a 40 seguidores, 2000. Entón, esta semana podemos conseguir. Entón, dadelle aí seguir. No meu, podedes deixar, se me seguides, podedesme deixar de seguir. Pero a tortilla pouco feita é unha puta mierda. Vale? Pero aí quedamos. Efectivamente, a min tan feita, pois igual seguro que a comería. No, seguro que a comería. Estou seguro que a comería, pero igual que tamén a tortilla moi esponjosa ou moi mazacote, pois depende do momento, tamén a comería, pero home, claro, moi pedra tampouco, pero vamos. Realmente a tortilla como en moi diversas situacións. Ahora vou contar a miña, bueno, temos que pasar a tua sección que se nos vai o tempo. Pero a tortilla de Betanzos para min pareceme demais. E hai unha aquí no Arco da Bella de Ourense que se parece moito, que tamén está boa, pero tamén ten moito ovo de Dios. E a min eso a veces séntame mal tamén, o ovo así directamente ao estómago non me senta ben tamén. Home, unha salmonelose sempre se pillou. Non hai problema. Bueno, xa contarei en outro momento a miña peor tortilla. Vamos coa túa sección, Martín, que se nos vai o tempo. Imos ca sección. Damos 25 minutos en punto e vamos ca sección de Martín que se chama Ti saberás porque eu non.
Molto bene. Bueno, pois eu, como son moi original, diría que a persoa máis original do planeta Terra. Ajá. Pois traio xoguiño para que Iván me diga. A ver, foi unha semana completiña. Foi unha semana moi activa, con que si traballos, que si prácticas, que si exame. Permitidesmo, verdad? Podedesmo perdonadesme. Sí, vale, grazas. Grazas, Pois amigo. eso. Eu espera collo que Iván. xa estaba aparcando a libreta. Vamos a apuntar. Eu collo Iván, como a quen colle o bichiño amarelo do Street View, eu collo Iván, achanto nunha poboación, e o tío teme que decir en que provincia se atopa. Eu traioche 8, hoxe foi un buen niño, tes dúas de cada, é bastante sinxelo. Dúas de cada. Sinxeliño, dúas de cada, efectivamente. Bastante sinxeliño, que pin que pan, que pun que pen. Entón, a primeira, que foi unha solicitude de Carmela, un saúdo a Carmela. Carmela, que tal? Moitas gracias por pues, apoyarnos. Abrimos, efectivamente. Pois a primeira, achántote en Corvite. Corvite. Se che gusta, se che parece ben. Se non, achanto todo noutro, pero Corvite a min gustame moito. Corvite. E a ti tamén. Tamén, de feito. Corvite podía ser perfectamente un medicamento, Corvite. Sí. Ia che dicir que estivemos hai pouco por aí cerca, pero claro, que xa a estas alturas, con 24 xogos que che fixen, que estivemos en todos os lados. Así que non sei. Xa ti me dirás. Tan Pontevedra, Corvite. Tan Pontevedra. En Pontevedra, Corvite. Bueno, non, máis ben non. Máis ben se recordas a Feira do Monte. Feira do Monte que estaba en Lugo. Un lugar maravilloso, claro, estaba en Lugo. Pero non pasa nada, isto remontase. Veña, vamos alá. Onde imos agora? A Xuño, se parece ben, imos a Xuño. Xuño? A Xuño? Xuño tal cual? Sí, Xuño tal cual. Non imos recuperar nada, pero imos a Xuño. Bueno, unha pequeñita broma, ¿no? Sí, unha pequena estalactita. Veña, a ver, entón... Xuño... Xuño está na Coruña. Xuño, efectivamente, sí. A verdade que sí. Está na Coruña. Tes razón. Está na Coruña, está. Moi ben. A comarca de Porto do Son. Sí, podemos ir un día. Ajá. Estaba ben. Bueno, pois este non me pareceume curioso. Pódelo coñecer, ao mellor non, espero que non. O Progreso, imos ao Progreso. O Progreso? Sí, o Progreso. Que non, obviamente, non é o Progreso, o noso Progreso, pero... Non é a rúa ourensa mítica, a rúa ourensa que se non a coñecedes, pois é a única rúa que ten Ourense. Sí. Progreso está en Lugo. Progreso está en Lugo. Moi cerca un Lugo de outro, non? Que claro, aí tamén entra en xogo. Moi cerca un Lugo de outro podías ter dado a gana. Efectivamente, pero non, a verdade que non. Se coñeces Catoira, pois Catoira, Coruña. O seguinte lugar, Catoira, Pontevedra. Catoira, Pontevedra. Yes. En que zona está Catoira, Pontevedra? Catoira está para arriba de... Coño. Catoira non é... É xusto. Na entrada da ría de... Bueno, sí, efectivamente. É que buscocho agora, porque agora acabame de fer un colapso na puta cabeza. En Catoira soname máis de Coruña, non sei por qué. Non, Catoira, Pontevedra, joder. E está exactamente enfrente, se me apuras... No, Catoira Bueno, da igual, quero decir, si tú me dices que está na... Está para arriba de Vilagarcía, sí. Para arriba de Vilagarcía. Por veña, ainda nos van matar os das rías, veña. Sí, é verdade, calo mexa. Pois, se che parece guai, imos a Soutelo Verde. Gustache Soutelo Verde? Hostia, Soutelo Verde... Soutelo Verde. Lugar bonito, con vicas. Soutelo Verde... Con vicas suculentas, ademais, se me apuras. Soutelo Verde está en Ourense. Sí. Está ben. É que non... Pa que carallo? Che vou dicir que non sei si. Moi ben. Pois é o pobo anterior a Laza.
non? Sitios con boas bicas. E agora, onde imos? Onde imos? Pois a Goulla. A Goulla. A Goulla. A Goulla está... Que se me guío por Google é La Goulla, pero La Goulla non é La Goulla. A Goulla ten que ser a Goulla. A Goulla está na Coruña. Non. A Goulla está en Meis, está en Pontevedra. Joder. A ver, tes dúas ben, quedanche tres, podes aprobar. Eu diría que podes aprobar. Vale. Coñeces a Juana Geitos, Sí. a nosa queridísima Juana Geitos, pois imos a Xeitos. Non a Geitos, pero imos a Xeitos. A Xeitos. Onde era o anterior? En Pontevedra. A Goulla, Pontevedra, Meis. Vale. Juana Geitos, pois a Geitos, pois será Ourense, non? Xeitos, Ourense. Non, a verdade é que non. Joder. Comeza a apretarse, o asunto comeza a apretarse cerca das dunas de Corrubedo, onde de feito hai un dolmen, o dolmen de Xeitos, podedelo buscar, Teño un lío aquí Edu. cos apuntamentos que xa non sei nin cantas hai a tomar. cuarto milenio antes de Cristo, que é bastante interesante. Ajá. Veña, última, non? Quedan dúas. Dúas. Quedan dúas. Quedan dúas. Xa pasas de libreta. Paso a libreta bueno, porque lioso, non sei que con apuntei, pero estou totalmente fora. sempre se lía, o tío Totalmente sempre se fora. lía. Bueno, non pasa nada. Bueno, pusimos esta podes, que fixome gracia, que eu descubrira por un vídeo, fixome moita gracia. Este días en Twitter tense creado o debate de guai que eu a miña personalidade basase en decir todo o día si soy, si son, boas ollos, pois esas cosas. Bueno, pois Si soy. Está en Lugo. Imos así soy. Está en Lugo, vale, moi ben, así que de feito Está na zona ademais sur, non? Ademais Ou do non? debate, si soy anda bastante cerca de Lugo, cidade. Ah, sí. Vale, Sí. pensei que estaba máis pola zona do De Sil. feito acabo de recordar que penso que ese vídeo que cho pasara, pero bueno, en fin, non pasa nada. E o último, Si soy, Temos sí, vostede pero, tres acertos. pero nesa non sei se puña se estaba cerca de Lugo ou non a tipa. Era a tipa facendo un tipo inglés. Urines, urines. Sí. Bueno, pois podes aprobar. Venga. Podes aprobar, a verdade que foi un pouco porquiño. Porquiño. Coa que aprobas ou non é Castro do Escuadro. Castro de Escuadro. Uh -huh. Castro de Escuadro a min soname a... Soname a min a un pouco... Ten o tío 3, pode aprobar ou A min non. soname. Castro de Sónalle. Escuadro que está Está non en outra provincia, que Non en na, outra na única provincia. que leva pois xa uns A única. séculos que a mesma Xa uns séculos. fisonomía, non, prácticamente. a mesma fisionomía. Que é a provincia de Ourense. Provincia de Ourense, efectivamente. E Castro por que fun Escuadro. un pouco porquiño? Bueno, porque cando inda nós, de novos, ainda non nos podíamos reunir, pois al final de bravo foi. Ajá. Fixemos unha pequena comida, Iván. Eso foi, Unha ese é pequena o pueblo, comida. ese é o pueblo de Pablo, non? Claro, recordas onde foi esa pequena comida. Claro, eu fun aí e digo, a ver se o pillo aí un poquinho a contrapé, pero bueno. Pois moi ben. Pois non o tiña ahora mesmo na cabeza que era o de Pablo, pero sabía que era esa zona, non sei por qué. Pois, bueno, eu quixen ir de listo. Buen a ver sitio, se pillaba, boa casiña que ten bo ali. sitio, verdad, bo sitio, aos pés da Serra de San Mamede, sublime. Sublime. E moi ben, pois xa tes 24 mascarillas que che estou debendo. Nunca están de máis, Pois nunca están de máis. Pero son quirúrxicas Nada, normais, pois- non ten ningún adorno. Bueno, xa se mirará, o mellor coño un rotulador e fago non sei. E aspiro o rotulador e entón pois xa Algo morro, hai que morrer, definitivamente. ao final tampouco hai que porse quisquillosos, que algo hai que... Efectivamente, si E xa é está. por un rotulador nunha mascarilla, mellor. Nunha máscara. É mellor. Pois levamos 35 minutos, se queres pequena anécdota, non? Pequena anécdota. Antes de pasar ás Non teño recomendacións anécdota. rápidas Non teño anécdota, pero se queres podemos seguir falando de gustos, se che quedou algún gusto na recámara. na recámara. Eu, verdade, que estou pensando, Sí. Xa che veo, Que é certo xa che veo que estás que a pensando. Pensas, xente- pensas moi gráficamente, quer decir, moi estou pensando, e faz que pensas, non? e fago que penso porque eu de profesión actor, efectivamente.
E é certo que non chego a entender. O que? Non, é bastante común, e de feito, é que Martín Sorga solo sigue as masas de criticar a pizza con piña, porque non, é que non o fago por unirme á moda, porque non che chego a gusta. comprender. Non chego a comprender porque a xente di, coño, pizza e piña. Pois sí. A min é unha xuntanza de sabores que me engalana. Unha explosión, non? Unha explosión Explosión. no paladar. Sí. Pasamos ao franquismo. A verdade que non entendo, pero bueno, sí, podemos pasar ao franquismo. A ver se... Bueno, pois vamos entón a nosa sección que, bueno, non, a baralla tamén se mantivo das anteriores tempadas. Imos co franquismo galego, que é o noso xeito peculiar de impoñer a nosa lingua e de que consumades cousiñas en galego. E hoxe eu traio música, así que vamos alá. Coño, pues como a min, para variar. Como para variar, como se xa Pa mesma, variar. igual nos tiramos dos pelos. Bueno, vamos alá. Pois gustaríame. Un franquismo galego caralludo. Moi ben. Queres que empece eu? Que sempre empezas ti? Pois veña, va. Empeza ti, veña. Xa que estás tan animado. Pois eu traio hoxe pois unha musiquita, un pequeno bailoteo, un pequeno... Musiquiña. Que non é outro que o novo disco. Sí, De quen? vou ben? O novo disco de... A ver, o mellor. De Guadi Galego. Ui, moi ben, moi ben. Ah, sí? Vale, De ben, Guadi ben. Galego, ben. Guadi Galego, Guadi pois Galego. que non é outro que o disco Costuras, que me encanta unha canción que feito iba a pasar ya a Martín para que puxera, pero bueno. É que menos mal, eu tamén vin casi trae, pero bien. Casi, ben, bueno. ben. Guadi Galego que saca Costuras e que hai unha canción que me encanta que é o a Cona. Que é o soño que a chegar, se non me equivoco. Se non poño aquí un momento rapidamente. Facemos así un... Non pasa nada. O que a Se chegar. queres vou... O que a chegar. Se chove, deixa que chova, que na auga hai esperanza, e logo escampará. Deixar que quente o lume, deixar que pase o tempo, o Como vai esta xente de dereitos? Peligra o noso vídeo en YouTube. Unha cousa, a segunda rapaza que non era Guadi Galego Paula Grande, cantante catalana. Está cantando un en gallego que podía ser perfectamente galega, tal e como canta, pero bueno, tamén é verdad que si tes unha letra adiante tampouco é. Pero bueno. Que moi ben. O malo que hai a veces faltame das canciones de Guadi Galego, por exemplo, nesta que despois empeza un pouco máis funky, así un poquito de paca, que me falta que rompa un pouco, que lle meta unha batería de puta nai e un bailoteo caralludo. Sempre me falta nas súas cancións. Si que é un paca-paca, pero que chega a ser un pouco monótono. Non, que Chega lle falta non monótono, pero que dá como ganas de Dios mío, pero vamos Pero dalle aí un algo de FL Studio aí a tope. Bueno, claro, pero bueno, ainda así a quen lle guste Guadi Galego gustarlle porque é un disco que creo que vai moito no seu no seu estilo propio e esta canción gustoume moito, a verdad. unha escoitada. E tú que listos disco novo tras? Porque eu cando vin non digo disco novo, pero cando vin o de Guadi Galego, que estiven case para traelo eu, e dixen, bueno, este rapaz gustalle moito Guadi Galego, por se acaso non vai de listo, que ao final chegades os dous, e levades os dous o mesmo, pero bueno, Martín Sorga sempre 4 pasos por diante. Moi ben. E eu, pois buscando así musiquiña tamén nova, por 20, pois topei a este grupiño, Que son? dos rapaciños, unha rapaza e un rapaz, que son, bueno, eu busquei información deles e non atopei eu para escoitar eles mesmos o nome, como pronuncian o nome do seu grupo. Eu podo che dicir escrito e Maltine, que o nome ven dun xarope pois de non sei pa que penso que levaba follas de coca ou non sei que hostias. Moi ben. Maltine, non? Como ovo Maltine. Ti probaste algunha vez o ovo Maltine? Sí, teño aquí un bote. Puta merda. É verdad, ves. De feito, teño falado contigo. Puta merda. Se vos gusta o ovo Maltine, pois tamén
deixad de seguirme. Pero o Maltín é unha marca, despois teñen un montón de cosas que como esta... Sí. Pero que é exactamente? É un cacao? Este, non sei, aí unha cosa teñen rara. cacao, teñen chocolates, este é como unha Nutella, pero como teñe como un... Como Bueno, así refírome pedaciños ao- de crunchy, que é o que pon aquí. O de botarlle... Ese de untar, para untar no pan. Este é de untar, sí. Joder, eu refírome ao... Bueno, claro, a mellor teño produtos que son a hostia, pero o sucedáneo do Nesquik Colacao, Sí, basura, non me tamén gusta. teñen, É sí, unha efectivamente. é unha puta merda. Bueno, Bueno, que vou aquí marcho por que camiños. Maltine, pode ser Maltín, pode ser Maltain, Ajá. non o sei, pero é esta xente que fai o seu rock con as súas influencias de outros estilos, e que este ano, en abril, se non me equivoco, presentaban o seu primeiro EP, Interior Noite, que ten 3 cancionciñas, unha en castelán e 2 en galego, que Calambre, a canción en castelán, non sei, e Gárgola, as 2 en galego. A min Gárgola gustame bastante. A verdade é que cando cheguei a eles, pois puxen en bucle bastantes veces, e nada, pois o disco de Guadi Galego, con esa muchacha catalana que ten unha habilidade increíble para ler o galego, para ler o galego, efectivamente. e Maltine, eu nos chamar Maltines. Se non son Maltine, pois, perdón. Pois que o digan claramente, que basta xa de tonterías. Pois eso. Que se veñan aquí e que digan como con ase di, pois xa saberemoslo pronunciar. Moi ben, pois ata aquí chegamos, entón. Pois sí. Grazas, Martín, por sí. outro programa máis. Por favor, grazas a ti, Programa máis grazas a ti, de que verdade, pasámoslo aquí, que a verdade que isto nos rejuvenece incluso. Isto nos rejuvenece, anos de vida. nos dá anos de vida, así cunhas gracias. Dalle unha cora aos domingos, que a verdade que normalmente son días moi moi apagados, moi monótonos, monótonos, a verdade que nos ven moi ben, Sí, incluso fai que nos caiga menos o pelo. Bueno, aparte Efectivamente. desto, Sí, aparte desto, ou non sei, apagouse o móvil ou mellor No. deixas aquí a aplicación, non? no, Vale, creo que non se pasa saliu a ti, podes poñer, Saíuseme a min. estás en disposición de poñer a canción. Non, certamente, bueno, agora sí. Eu Agora pensei sí. que non. Bueno, Pensei pues, que tiña que cantala eu, pero eu diría que Poderías cantala, se semella queres. que ademais tes un 5% de batería, así que eu agora Sí, para sí. ir acabando. Sería Podía interesante. cantala, non sei como, pero bueno. Vamos entón Podrías intentar. ata o vindeiro episodio de Parola. Vémonos. Que esperemos que sexa podéndonos ao mellor- tocar as nádegas. Efectivamente. Veña, compañeiros, amigos, amigas, Un ata bico. logo.